penso, ladrón, que todos son da súa condición, porque no último mandato de Louzán de presidente nesta época fixeron as que non hai, pero tranquilos que non vamos facer ninguna desas, non vamos facer ninguna. Con esta mensaxe, o vicepresidente en funcións da Deputación de Pontevedra respondeu ao comunicado emitido esta semana polo Partido Popular. A formación pedía ao goberno saínte que non tomara decisións que puideran comprometer o próximo executivo do PP. Que vayan enfriando a cabeciña e que pensen ben o que van facer, que non contaban ca Deputación e realmente non teñen pensado nada, que pensen ben e demais o que van facer, non se preocupen por eso. Na nota de prensa, o Partido Popular poñía como exemplo o concurso para escoller o anteproxecto para a rehabilitación de Santa Clara e a súa incorporación ao Museo de Pontevedra e reclamaban a paralización da reunión do xurado prevista para o día 5. Pura inmadurez, non? Ou é de moi mala uva, non sei como interpretar. E o de Santa Clara sería inaudito, non? Despois que o presidente da Xunta diga que a Xunta non se queda quedar fora de Santa Clara, que eso está ben, pois agora igual volven atrás, non? Sorpresas, sobre todo co PP de Pontevedra, as sorpresas son continuas. Mosquera recordou que a rehabilitación de Santa Clara contou co voto a favor dos deputados do PP no pleno provincial. En canto ao proxecto para recuperar os edificios centrais do museo, o vicepresidente en funcións apuntou que conta cunha subvención de 3 millóns de euros e co visto bo de patrimonio, aínda que recoñeceu o futuro goberno podería paralizalo.